Benvidos a todas a unha nova edición do Carambé Xornal en Quintela. Comezamos con noticias sobre o medio ambiente. Imos coñecer que facemos no cole para elaborar o compost. A clase de sexto curso explicarános como desenvolvemos a recollida selectiva de residuos orgánicos. Na aula temos cubos para a recollida selectiva, papel de cartón, orgánico, plástico e resto. Ademais, elaboramos o noso compost con restos das merendas. O alumnado de quinto e sexto recolle o contido que os nenos e nenas de cada clase deixan no cubo de orgánico. Despois, deposítano nuns caldeiros con tapa que temos na horta. Por último, botan na composteira todo acumulado ao longo dunha semana. Ademais dos restos, botan o estruturante que nos proporciona o Concello de Moaña. Remesen todo e empregan o aireador para que o aire circule por todos os restos depositados na composteira. Isto é algo moi importante, porque facilita o traballo dos organismos encargados de transformar os restos das nosas merendas en compost. E así, pasados uns meses, podemos empregar ese compost para aboar a nosa horta. Damos paso a continuación a unha información sobre a vespa velutina. Como sabedes, é unha especie invasora que está causando un forte impacto na poboación da abella autóctona. Destrúen samios enteiros. Ademais da perda na produción de mel, a vespa asiática impide que as abellas polinicen plantas e cultivos, polo que é importante actuar. Como cada curso, este ano organizáronse obradoiros de trampas para velutinas, tanto para o alumnado como para as familias. Parece que se nos está abrindo o apetito. Así que imos ver que se cociña neste cole. Certo, gustanos moito cociñar e como é tempada de laranxas, tocou aproveitar a boa colleita. Esta vez foi quinto curso os que axudaron aos de infantil a recoller as froitas das laranxeiras. As laranxas deron para moita receita. Houbo zume de laranxa e delicioso biscoito que elaboraron coas súas propias mans. Que boa pinta! Pois en primeiro tamén temos vos cociñeiros e cociñeiras. A eles gustalles cociñar coa saboa. Nesta ocasión cociñaron orellas de entroido coa boa Elena.
protagonistas. Polo Día a Paz, a pedagoga Paula Suárez pasou por o cole para presentarnos o seu libro O mundo de cores, de Roque Elía. Foi o alumnado de terceiro curso o encargado de preparar a entrevista para conocela un pouco mellor. En o mes de xaneiro tuvimos unha visita moi especial. Autora do libro Mundo de cores de Roque Elía, da editorial Galaxia. Chámase Paula Suárez. Paula foi directora de Centros de Protección de Menores durante máis de 20 anos. Actualmente é a directora de Copegal. A directora de que? De Copegal. O Colexio Oficial de Pedagogos e Psicopedagogos de Galicia. Os pedagogos tamén van ao colexio? Pois non sei, se ve que sí. Tamén é directora do Gabinete Psicopedagóxicos Positivando e impartes charlas de formación por toda Galicia. E sabedes que? Que? Ela mesma nos contou o seu conto e fixemos un taller no que pasamos moi ben. Sí, pintamos as unllas de cores, falamos de sentimentos, estivo señal. E tamén lle fixemos unha entrevista. Ai, sí, a ver. Está colgada no blog do Cole de Quintela. Recomendamos vos que leades O mundo de cores de Roque Elía. O informativo vai rematando e non podemos deixar atrás a festa do Entroido. Así foi como este curso quisemos colaborar na recuperación do entroido tradicional de Meira, aquí en Moaña. Recollemos a información pedíndolle a Manolo Covas, mestre bailador, que nos mostrase os traxes e nos ensiñase uns pasiños de baile. Así foi como no entroido saímos todos e todas vestidos de amamas e galáns para cantar as coplas e participar no pasarrúas. Para rematar, conoceremos como podemos facer un vídeo con croma. O curso de cuarto visitou o Concello dentro do programa Aprende en Moaña e elaborou un vídeo con esta técnica. Bos días. Imos explicarvos en que consiste a técnica croma. Para gravar en croma precisamos unha tea verde de fondo, moita luz para que non haia sombras e xa podemos empezar a gravar o vídeo. A continuación, abrimos a aplicación iMovie e dámoslle a crear película. Eleximos unha imaxe de fondo, engadimos o vídeo e o editamos. Así de fácil é. Mirade que ben quedou o vídeo que fixemos. Desde o Cole de Quintela despedimos este Caramesurnal. Foi todo por hoxe. Vémonos nas seguintes edicións.